os pido un favor, espero que non me falledes. A ver esos votos tamén que temos atrás desde Villalonga, de outros sitios que temos por aí, moitos seguidores de Marbella, seguidores por aí. Queremos que todo o mundo cante esta noite esta canción, por favor. É moi fácil, mira, todos o conocemos, mira. Primeiro, temos que levantar o luminoso, aí. Levantar o luminoso, eso é. E balancearnos un poquinho que se collemos o compás a música, isto é. Arriba. Ondinhas veñen, ondinhas veñen, ondinhas. Como dice, no. Ai, ai. Ondinhas veñen, ondinhas veñen, ondinhas veñen. Arriba, no. Este é o público que fai unha festa de primeira división. Este, o que temos aquí na renda. ¡Ave por vos, caramba! Primera parte, dice. Ya no siento el amor, no me sirve de nada. Si me niegas sus besos, no tengo tu boca y se me parte el alma. Siempre confío en ti, ahora me siento solo. Quedaste tirado durante por siempre y te fuiste con otro. ¡Saltando! Con los gatos arriba, con todos los tejados, rodando las estrellas, pidiendo a la luna que vuelvas a mi lado. Y ahora voy a salir con las alas, olvídate de mí, volver a mí, y vas a cambiar. ¡Esa jaita! Colaboración del público, aparte más bonita la canción. Arriba, arriba, luminosos, eso es todo el mundo cantando, mira. Ondinhas veñen, ondinhas veñen, ondinhas veñen. Arriba, no. ¡Ole! Ondinhas veñen. Carlos, ven acá, aquí. Hello, eres, mira, vamos a cantar festa en Pontevedra, dime, ou se vai a vir o noso componente, o veterano, aí está. Pero se estamos aquí acojonados. Sí. Vas a como digo máis? Ah? Atención. Suave, compañeiro, suavinho. Domingo que ven, día 19 deste mes de abril, domingo que ven. Estamos en San Martiño, nos Dolores, a Orquesta Marbella e a Orquesta de Pontevedra. Así que todo o domingo que ven. Están aquí tamén a comisión de Arreigosa Ponte Calderas. Arreigosa Ponte Calderas, o domingo día 10 do mes de maio. Atención ao duelo Marbella-Panorama. Digo duelo porque Panorama é o número 1 de toda Galicia e nós nos vamos ao número 1 de Pontevedra. Van saltar chispas, ben madriña. Bueno, preparamos que nueva festaza, mirade. Ahora, atención, quiero que cantedes todos con Carlos. Vamos a ver. Ondinhas veñen, ondinhas veñen, todos. Ahí, segunda parte. Dani, ¿qué tal, compañero? Oye, por favor, enfocamos un segundinho a ese hombre que sube ao escenario. Ese hombre é paralítico temporalmente. Gracias a Dios, que foi solamente un susto, un accidente que tuvo en estos días, e o home vai a estar durante 15 días así. Mirade, este rapaz é de Villalonga. Chamase Dani do Pazo. É o home da guitarra pequena.
é todo un artista, que sepades moitos de vos, que ese home que tedes aí, que casi é un veciño, é de Villalonga, foi un dos músicos de Juan Pardo na súa época dorada e merece un aplauso porque é un fenómeno. Aí ustedes. Ides quedar con un grupo que eu tuve unha oportunidade, cousas que somos veciños, de que esta noite falei coa comisión